A través dunha moción que levarán a pleno, a Marea Cidadá de Noia denuncia os fortes recortes no centro de saúde da localidade durante o verán. Dende a formación apuntan a que se produciu unha reducción á metade no número de facultativos que atenden na atención primaria, o que se suma tamén á falla do servizo de pediatría. Tamén denuncian a reducción en 3 persoas do persoal do servizo de enfermería, e que durante uns días non houbo servizo de farmacia, o que obrigou a moitos doentes a ter que desplazarse a Ribeira ou a Boiro para sellar as recetas. Dende a Marea inciden en que durante a época estival é cando máis usuarios fan uso do centro de saúde, xa que dan servizo tamén aos turistas que se achegan á localidade. Pero non só iso, dende a formación aluden a que o persoal do dispensario xa lles ten manifestado en máis dunha ocasión o seu cansanzo polo nivel de saturación, o que implica que non poida dar unha atención de calidade. Dende a Marea instan ao alcalde Santiago Freire a mirar máis polos servizos esenciais da vila e critican que fixese oídos xordos ante esta situación, da que segundo eles ten constancia.